Foi o teu adeus como unha fouce de aceiro frío e feridor. Meu Deus, a cruz do Noso Señor. O raio tronzou as túas veas e de novo xuntáchelas e foron de novo cheas de amores e de ideas. Meu amigo, compañeiro, co teu propio puño e pulso esculpiches e reconstruiches, labrando en rocha paciente, fiafiando a historia, como unha noira silente. Estas foron as verbas que conforman o poema creado para a ocasión co que homenaxear a José Luis Vila Fariña. Moita expectación en Vilanova esta mañá, nas inmediacións do cementerio da vila, o Concello quixo dedicar unha praza a este vilanovés. No acto, no que estiveron presentes familiares e amigos, tamén estiveron representantes da corporación municipal. O alcalde sinalou o acordo unánime á hora de outorgar esta praza a este persoeiro local. Un acordo plenario unánime concedeulle esta plaza, o sitio, pois, porque el era un gran amante, obviamente, da historia e da cultura castrexe, e aquí al lado está o castro de Cálogo, entón parecía o sitio idóneo, así se fixo. Entón o monolito, de verdad, non é que o digamos, trouxémonos de Baión, a pedra de Baión pa que sea recordo del, e veo de alí, e vai levar unha placa donde xa descubriremos a leyenda, donde dice Praza do escritor Vila Fariña polos siglos, séculos dos séculos, non? Deste xeito, dáselle recoñecemento á labor deste importante escritor e historiador vilanovés que falecía hai xusto un ano, aos 63 anos.